O alumnado do IES número 1 de Ribeira vén de dar un paso firme na loita contra o acoso escolar. Estudantes de primeiro da ESO presentaron unha campaña de sensibilización elaborada por eles mesmos tras varias semanas de traballo. Creatividade, implicación e compromiso social. Así se podería resumir a campaña de sensibilización contra o acoso escolar impulsada polo alumnado de primeiro da ESO do IES número 1 de Ribeira. Entre eles elaboraron unha serie de lemas e fixeron unha serie de creatividades de cara a concienciar o resto dos seus compañeiros dentro e fora do centro nesta lacra que de algún xeito anda sempre detrás dos nosos rapaces, non? Da man de Ramón Molina, educador social e dentro do programa de convivencia positiva e prevención do acoso escolar promovido pola AMPA Caramicheiro, os estudantes traballaron durante semanas na elaboración de distintas mensaxes dirixidas a combater esta problemática. Se traballou dende a comprensión do conflicto e xeitos positivos e pacíficos de resolver os conflictos. Ese foi o primeiro bloque un pouco da intervención e o segundo bloque xa abordou especificamente a problemática do acoso escolar, identificación de protagonistas, situacións nas que se soen dar en torno ao acoso escolar, intentar buscar respostas ante posibles pensamentos de evitación ou falta de empatía ante a víctima, un pouco co obxectivo de sensibilizar, de darlle ferramentas ao alumnado para como abordar posibles situacións que poidan ter conexión ca problemática do acoso escolar. O resultado, unha serie de creatividades animadas e cartéis que non só se difundiron no propio centro educativo, senón tamén a través das redes sociais. A última parte da intervención tivo que ver con desenvolver unha campaña na que tiveron que estructurar mensaxes ben dirixidos a potencial alumnado observador dunha situación de acoso, potencial alumnado acosador ou para a promoción do punto laranxa como unha ferramenta. E entón aí houve todo un traballo de ideas, conceptos e creativo que deu como lugar unha serie de cartéis e creatividades que logo, acompañado do traballo técnico dunha deseñadora, o seu traballo, pois, o resultado vai ser o que ides ver logo. Os propios alumnos foron protagonistas en todo o proceso, elixindo entre 28 propostas os 3 lemas gañadores. Mensaxes directas e contundentes dirixidas tanto a quen exerce o acoso como a quen o presenza ou pode axudar a detelo. É unha edade na que se teñen que sentir moi interpelados por esta situación, na súa convivencia, no seu día a día, a problemática do acoso escolar pode estar presente, a xestión de como abordan conflictos, como se xeneran dinámicas de respeto, empatía, como mecanismo de prevención, e estiveron moi interesados, moi participativos, con reflexión, con dinámicas e técnicas de dramatización para abordar situacións hipotéticas e finalmente dende esa perspectiva de ser axentes de sensibilización e de prevención. A iniciativa enmárcase nas actividades do 2 de maio, Día Mundial contra o Acoso Escolar, e busca promover valores como o respeto, a empatía e a convivencia positiva dentro e fora das aulas. O obxectivo era aportar dende a AMPA un graniño máis de area para a loita contra o acoso escolar. Dende a comunidade educativa agardan que esta campaña contribúa a crear contornas máis seguras e respetuosas para todos e todas.